Yo no soy ya. Gracias, presidente. Boa tarde, señor Rueda. Traemos hoxe aquí esta cuestión moi preocupadas porque ante o avance da legislatura vostedes siguen sin traer a esta Cámara esa proposición de lei, en o seu caso ese proxecto de lei, para regular os xogos e as apostas no noso país. No noso caso, como sabe vostede, nos preocupamos dende o inicio da legislatura por esta cuestión e, nomeadamente, como é coñecido e público nesta Cámara, esta mesma legislatura no pasado período de defendimos unha proposición de lei encamiñada a frear ese avance que está producindo unha situación de auténtica epidemia sanitaria, unha situación que no noso país é moi preocupante a tenor dos datos que ofrecen as asociacións e os colectivos que traballan coas persoas ludópatas e es ludópatas. E xa lle trasladamos a aquela altura, un cuarto de nenos e nenas entre 12 e 17 anos aposta en Galicia. E o fan, ademais, nunha maneira que probablemente non é a máis agardada. É certo que se incrementaron as apostas vía online, pero o maior, o grosso das apostas que fan os menores no noso país sigue sendo presencial. Temos, polo tanto, un reto importante, un problema gravísimo de saúde pública. 10.000 nenos e nenas están enganchados ao xogo en Galicia e os números non paran de medrar. Esta situación merece que se poña coto e esta situación, como xa dixemos previamente en outras ocasións, é consecuencia dunha política autonómica de favorecer a implantación do xogo no noso país. Vostede mesmo habilitaba en 2016 o incremento do número de licencias das máquinas de apostas pasando de 2.000 a 3.600. Pero a realidade é que durante prácticamente o que leva os tres gobernos de Núñez Feijóo, o que se foi facilitando a implantación continua desta expansión do ámbito do xogo. Como sabe vostede, e se non o sabe, informo de aquí, temos solicitado dende o noso grupo todas as actas da Comisión do Xogo, dende a súa Constitución, que eu, a verdade, que melín atentamente as temos aquí, e eu creo que arroxan conclusións bastante relevantes. É certo que durante bastante de tempo, vostedes e os gobernos dende os anos 80 mantiveron sin convocar en moitas ocasións esta comisión, pero tamén eu creo que é chamativo e hai que lembrar aquí que foron precisamente os seus gobernos, e está nas actas, as que favoreceron esa implantación do xogo. Vou ler apenas uns exemplos para non estenderme nesta cuestión. Temos actas de 2011 na que o director xeral de Emerxencias Interior, o señor Villanueva, que vostedes manteñen no cargo, traslada que se están aprobando normas, modificacións vía lei de acompañamento, artigos que son modificacións, cito textualmente, instadas polo sector do xogo. Artigos 5 de publicidade, 17 das máquinas, artigo 2 da definición de xogo e das canles online. Temos outros elementos dentro das actas que efectivamente tamén afirma o director xeral que se está a defender o sector dotando os mecanismos axeitados. Como prueba disto son as modificacións dos artigos 5 e 17, recente modificación do regulamento do bingo coa introducción da utilización de datáfonos, é dicir, ao longo de todas as actas o señor Villanueva afirma e sostén que está modificando a normativa vixente en función do que o sector do xogo está demandando. Esta foi a súa política nas últimas legislaturas, señor Rueda, e desespós veñen estes lodos. Outro exemplo, actas máis recentes desa comisión, na que novamente se afirma que o propio director fai especial énfase na necesidade de instalar máquinas auxiliares de apostas nos locais de hostelería. Estamos falando xa da aparición de máquinas de apostas deportivas. Temos un montón de exemplos, as actas dan para ler bastante a facilidade que se dá a todo o sector, incluso no caso das últimas actas se recollen todas as demandas do sector para incluílas nese proxecto de lei do xogo. Algo que nos alle trasladamos cando trouxemos aquí a nosa proposición de lei foi o propio sector do xogo o que nos informou as deputadas desta Cámara que vostedes estaban a traballar unha norma que precisamente facilitaba a implantación do xogo. Repito, 10.000 nenos e nenas enganchados en Galicia. Cando trouxemos a nosa proposición de lei a esta Cámara, por certo, moito mellor
Sacamos ese dato das asociacións, pero vostede non está no debate. Pero como vai haber unha moción no seguinte pleno, xa teremos seguro ocasión de volver a debatir con vostede. Ben, é que non falaba comigo, pero ten o hábito de falar moi alto e escoito desde aquí. Vale, podo continuar. É un tema moi grave. Cando trouxemos a nosa proposición de lei aquí, que evidentemente vostedes e o resto de grupos parlamentarios poderían ter discrepancias co seu contido, pero teño que recordar que foi a única que entrou nesta Cámara en toda a legislatura, pois vostedes votaron en contra, o seu grupo votou en contra, trasladando que ia entrar a debate ese proxecto de lei que vostedes iban a meter pois por rexistro. Teño que lembrarlle que despois de facilitar vostede mesmo a implantación das casas de apostas, de incrementar o número de licencias, de obviar a ameaza para a saúde pública, que este problema é fundamentalmente na mocidade, pero que, por suposto, afecta a totalidade das familias e a totalidade da poboación, o que sucedeu foi que vostedes, alarmados precisamente ante a movilización social, anunciaron vía decreto que iban a paralizar a concesión de licencias hasta que tivesen pois, ese borrador, porque o anteproxecto parece ser que xa non está como o registraron. Iso tiña unha duración, ese decreto, parece que de 9 meses. 9 meses que xa transcurriron, señor Rueda, e 9 meses nos que evidentemente non solo non fixeron nada para mellorar a situación. Por certo, hai unha proposición non de lei aprobada nesta Cámara en 2018 por unanimidade de todos os grupos que instaba a tomar medidas urxentes en tanto non se tivera unha normativa nova, unha regulación, unha lei nova, e non se tomou ningún tipo de medida urxente. O digo en relación ao acceso, era bastante específica en relación ás máquinas come cartos por parte dos menores, e estou falando da utilización fundamentalmente de documentos de identidade á hora de poder acceder e outros elementos de control. Non cumpliron. Pero xa digo, vostedes emitiron ese decreto no que, para parecer que estaban facendo cousas, dicían que iban a paralizar a concesión de licencias. Sin embargo, señor Rueda, a situación actual é que nos últimos meses algunhas casas de apostas que intentaron os concellos frear a súa apertura volveron a abrir porque tiñan a licencia autonómica, licencia que previamente non tiñan presentada, e estou falando, porque ademais é público, de casos, no caso da cidade de Coruña. A nós nos preocupa que cando vostedes anuncien unha cousa, a consecuencia directa sexa outra. Pero digo máis, hai un elemento moito peor que este. Mentres vostedes nos dicían que querían proteger a saúde pública, mentres o mesmo señor Villanueva, que di en todas as actas, están aquí, que asumía todas as demandas do xogo, incluído o todo o que fora necesario como modificacións de carácter normativo, mentres eso acontecía, vostedes ampliaban en pleno Nadal o horario de apertura das casas de apostas. Media hora, certo, pode non ser significativo, pero estamos dicindo que temos que traballar precisamente para o contrario, e vostedes están ampliando o horario de apertura das casas de apostas, facilitando que siga acudindo a xente cando o normal e o que se dixo aquí é que traballásemos precisamente para todo o contrario. E a nos nos preocupa, porque vostedes votaron en contra da nosa proposición de lei dicindo que vostedes iban a traer dende a Xunta un proxecto moitísimo mellor, o dubidamos, no contido, pero xa o veremos e o traballaremos. O que nos preocupa é que vamos a rematar a legislatura, non sabemos canto, pero estaremos uns meses da fin da legislatura, ese proxecto non entrou e non ten visos de facelo, porque antes de que rematase, que expiraba o decreto en relación ás licencias, este mes vostedes tiveron que modificar a lei de medidas fiscais administrativas outra vez ese decreto, é dicir, o ampliaron porque non teñen preparado o proxecto de lei para entrar na Cámara, e sinceramente estamos preocupadas porque vostedes o que están a facer é mellorar, continuar ampliando as condicións para a expansión do xogo. En vez do contrario, nos prometeron un texto nesta Cámara votando en contra o noso, mellor ou peor, pero o único que entrou nesta Cámara, e a realidade é que a 2 meses
5 meses, 3 meses, non o sabemos, de que remate esta legislatura e de que vaise a persiana unha legislatura máis este Parlamento, vostedes non trouxeron aquí o proxecto de lei. E se iso non sucede xa, o que vai acontecer é que non vai dar tempo a tramitalo. Vostede o sabe igual que a min. Reitero, temos un gravísimo problema de saúde pública. E hoxe queríamos volver a traelo aquí porque efectivamente coincide no que finalizaría ese decreto que vostedes ampliaron a través da Lei de Medidas Fiscais e Administrativas e porque nos parece alarmante que en vez de estar tomando medidas para frear expansión aínda por enriba faciliten ampliando o horario das casas de apostas. Remato por agora trasladando estas cuestións. Vostedes ten por escrito, nos gustaría saber cando, si é que van facer, vai entrar esa norma e que medidas van a tomar, porque a realidade é que están, parece ser, tomando as medidas contrarias. Gracias, señora Solla.